señoras, señores, son as 7 menos 4 minutos da tarde. Espera, vamos a pedir... No, hora pasado, pasade, que xa estamos en directo, hora pasade, para o público, moi ben, damos un aplauso tamén, acaban de chegar en directo, Chegando a Voltas co Prato en directo. Tarde, mal e arras como nós, nós tamén chegamos tarde. Seguídenos en @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas maravillosas e espectaculares e que cociñan dúas persoas que non son menos espectaculares. A saber, já recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato e Lucía Vázquez. Aplauso para eles. Bueno, rapaces, programa 999. 999. Iso quere dicir que mañán a esta hora, señoras e señores, gracias a todos vós que estades do outro lado da pantalla véndonos todas as tardes, gracias a vós, mañán facemos 1000 tardes do Voltas co Prato. Mañán é o día, vamos! Pasade, benvidas, pasade, adiante. Seguir pasando. Vale, pues nada, sentadevos donde poidades, donde queira. Esta é a vosa casa, Sigue pasando, seguimos para dentro. Veña, gracias por vir. A ver, a mí se unha vez que empeza podes entrar, non? Sí. Pois este programa é exactamente igual. Como estás? Antes da consagración. Exactamente. Como estás, Xulio? Moi ben. Preparado para mañá? Moi emocionado con de mañá, Mañá... Mañá que vai ser... Vai ser espectacular, así que, por favor, tedes que estar mañán ás 7 menos 5 da tarde aí para ver o programa 1000 do Voltas co Prato. Lu, como estás? Moi ben. Todo ben? Todo ben. Preparada? Preparada. Bueno, nós estamos intentando xestionar a chegada do Kim. Sí, vamos a intentar que chegue o Kim Barreiros. Estásenos complicando un pouco a situación. Eu manteño a esperanza. Vale, estásenos complicando a situación porque non o topamos. Isto non é broma, Non o topamos o qué? Aquí. Pero bueno, ata mañán seguimos peleando e buscando... Hai que preguntar á xente. Hai que preguntar por aí, por Setúbal, por onde sea. Vilanova de Áncora, por aí adiante. Imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Fátima de Pontareas. Hola, me chamo Fátima, son de Pontareas, quero espaguetis. Unha cebola restir, e logo botolle un poquinho de allo, a carne, especies, botolle tomate, os espaguetis, removos todo, botolle queso por riba e botos a tirar ao forno. Riquísimos. Quero que estes cociñeiros me fajan unha receta para eu facer na casa. A ver que tal están. Es un saludo para todo Santiago de Oliveira. Un bico para todos. Un aplauso, por favor, para Fátima de Pontareas, que está con nós na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. O título do programa di Banquete de espaguete, está de lo vendo aí detrás de min. Banquete de espaguete, por lo tanto, vamos a facer a Fátima un espaguete, pero non un clásico, non vamos a facer algo máis. Xulio! Algo moi raro, vamos a facer. Que? Non contaba con ele, entón non me deixei levar. Pero fixo non ben, verdad? Non che doeu, pero parecía que sí. Pero viche como mostrei resistencia. Estás Bueno, espaguete ou viño tinto? Espaguete ou viño tinto? Existe o rabo de toro o viño tinto, eu traio os espaguetes ou viño tinto. Que che parece? Home, pareceme menos impactante. Pois a min pareceme máis impactante. Bueno, sí, realmente se o pensas, dices, que vai fazer con espaguetes? A ver o que sabe aí. Mira, teño uns espaguetes destes de cocción rápida, de 3 minutos. Vale? Sí. Temos media hora de programa, en media hora ten que estar todo listo. Salsa, acompañamento, todo. E se non che deixo empezar, tamén estará listo. A mí dame igual. Vou tan sobra hoxe, 3 minutos, acabo de decir. Podo facer 10 tandadas de espaguetes. Vale, unhas verduriñas. Sí. Unhos feixos verdes, unha zanahoria e uns pedazos de champiñóns. Sí, uns maxi champiñóns. Maxi champiñóns. E despois dous queixos diferentes, unha burrata e un queixo curado. Xulio Mato vai ter diante de si, pois, a unha pedazo de cociñeira, unha pedazo de muller, que é Lucía Vázquez, que eu pensei que traía espaguetes. Bueno, en realidad non pensei que eran espaguetes, pensei que o que tiñas aí, Lucía, pois eran flores deshidratadas ou algo así, non sei. Ai, que flores máis raras. Vale, flores non, sabes cando deshidratas os talos, así, mira pai. Sabes que parece máis? Unha lámpara desas, modernas. Ah, sí, de LED. De LED, que fan así.
Son larguismos, Está guai, Ti biches? Moi largos. Son máis Mira que largos ainda do imaxe que máis chula. pensas. Ah, que son moi grandes. Mira, a ver, vou escoller un. Mira, Colle un. as árbores non deixan ver vos. Ah, mira, pero este está cascao. Mira, mira, Ah, mira. porque son dobles, mira, fan así. Este rompeu, veches? Ostras, son enormes, Son así. No, Son moi grandes. Pin. Que me dirán? 50 centímetros. É que ahora non no sei. súper é de todo. Esto ven de Italia. De la Italia. De la bella Italia. De la bella Italia. Moi ben, que llevas a facer? Que llevas a botar? Pois voulle botar, estes son Nero di Sepi, é dicir que teñen tinta de calamar. Vale. E eu voulle botar mesillóns. Como? Unha lata de mesillóns en escabeche. Pero por que? Que necesidade había? Así, como se fora estudante. Va? Vale, como se estiveras na tua época chunga, non? Exactamente. Ou na mellor. Sí. Una O que pasa mellor é que ímolo sempre. elaborar un poquinho máis que facer plof. Moi ben. Vamos a facer unha salsiña coa lata de mesillón. Que rico, que rico. E despois vou estoupar uns pouquiños flocos de millo Oh! para facer unha cremiña tamén, unha salsiña de flocos de millo para acabalo, para darlle así un punto especial. Pipocas, diría o Kim. Pipocas. O Kim Barreiros diría pipocas. Donde, Bueno, pois... donde queira que estea. Señoras, señores, cociñamos espaguetes, no voltas co prato, marchamos con Lucía Vázquez. Vamos pala, veña. A ver, Pois mira, temos moitas cousas que facer, por onde comezamos? palomitas. Vamos a empezar botando aquí, temos a auga xa Fervente. para que ferva. Os teus, Vamos eu, a darlle a tope. polo aspecto que teñen, levalles máis de 3 minutos. Xulio, sabes que sempre me leva a mí unha ventaxa intelectual. Bueno, Entón, os deles son en 3 minutos, eu non fun tan listas e o meu requiren 9, 11. Va, vale. Vou un pouco máis. eu creo que foi sorte, non ventaxe intelectual, Ti eh? crees? eu Non penso sei. tamén. Eu creo que, bueno, ou El que non ti dá vas puntadas en fío, ou que ti vas facer algo mellor. Ah, Tamén eso, pode ser. eso, Xa veremos estamos. ao final. Un poquinho de manteiga. Vou a poñer E sal. unha gotiña de aceite para que non queime a manteiga, Vale. Sal. Chisco de sal, porque senón as Xa lle botaron pipocas... sal. Pero botelle 2 veces. Ah, vale, vale, vale. Ah, para facer aí os flocos, va a empezar a estourar. Entra. Vamos ali. Petelos que pechar, ah, vale. Ah, eu se veño Va a empezar preparada. a estourar os flocos de millo, eh? En calquera flocos momento, de millo en calquera momento. de forma de maneira caseira. Exacto. Sin microondas, cañotas. Sin microondas nin nada, eh? Vos fixades, o sea, de toda a vida, os espaguetes eran con carne picada, ou macarrós con polo, que facían moito as aboas. Con chourizo. Con atún. Moi recocidos, con atún, exactamente. Con chourizo. Con chourizo tamén, pero fixádevos Con o salchicha. que inventamos. Chicha, o que inventamos hoxe vai ser uns espaguetes Nero di sepia grandes con escabeche e mexilóns. Isto que hai uns minutiños, eh? Queda aí. Mentras, Mentras, voulle dicir á xente da casa que nos chame. O 664-48349 é o teléfono da Voltas co Prato. Como sempre, podedes chamar o que vos dé a gana con, bueno, contaros o que queirades e ademais repartimos cartiños, 50 euros. Están empezando, Empeza empezando, a festa aí da vai, pipoca. aí Aí está. a ver se estoupan todo, sería perfecto. E con isto vas facer unha salsa. Vamos a hacer unha salsiña. Coas flocos de millo. Cos flocos de millo. Ah? Vamos a poñer, ahora canto estén todos estoupadiños, vamos a poñer un poquinho de nata. Vamos a deixar cociñar uns minutos e despois ímolo triturar e ímolo coar. Entón, aí vai quedar todo o sabor dos flocos de millo. Teño un problema, o sea, unha dúbida para ti. Sí. Cando comes flocos de millo, que a mí encántame comelos no cine, Sí, a mí tamén. sempre che quedan cachos dos flocos aí dentro dente malento. Claro, e hoxe non che van quedar. Claro, como van facer para evitar ese momento? Vou nos colar. E vas quitar eses restiños. Mira, aquí temos. Ui, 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 ui. Floco queimao, floco queimao, na voltas co prato, Lucía xa Ahora liou. sí, que o fixen. Ahora sí que boa. lias, por non tes máis. Non tes Non máis, teño máis, non teño máis. Buf, necesitas máis, porque isto non che vale. É que non hai máis. Como non hai máis? Non hai máis. Pero hai máis. Non, non hai máis. Non hai máis flocos. Quedamos no país dos flocos. Non hai máis, pero Quedamos en flocos. vou intentar salvalo. Pero non estiveron ningún minuto, non sei como pasou. Pua, tan fatal. Tan fatal. Además, ule queimao, eh? Pero como pasou isto? Bueno, pois porque non estás atento, hai que estar atento. Teño un cambio, Tes un pouco de teño un trampa. truco. Xa. Queres ver como queda? Sí, pero... O que pasa é que non vas ver o proceso. Xa. Ahora había que botarlle nata, Xa. trituralo, Xa. despois coalo que dá moito traballo. Ai. Porque eso que queda entre os dentes todo Sí. polo colador. Pero, Lucía, E vou chorar, eu si queres vémolo, eh? No 999 me tivo que Ai, pasar Dios isto. mío. Bueno.
Nada, imos sacar o resultado final. Quítame esa música. Vamos alá, este é o resultado final de Aquí Lucía. está. Música alegre, venga. Vamos aí, música alegre. Lucía rematou o seu traballo. Damos un aplauso a Lucía Vázquez. Espectacular, como sempre, non voltes comprar a televisión de Galicia. Queres probalo? Wow. Sí, claro. Para que Sí, quede sí. fe, que Cañotas, Sí. que é un home serio, ve fe de que sabe a pipocas ou flocos de millo. Están triturados, señoras e señores. Non pasou nada. E colados, é moi importante. Tes medo, non teñas medo. Que bo invento. Sa. Se o fixeras ben, sería un inventado. Púdome máis a cabeza que a man. Oh, está moi rico, E sabe. Vou botar a pasta a cocer, vale? Non vai a ser que non haxa resultado ningún. Espera que vou chamar a convidada para que vexa isto. Vamos a recibir con un aplauso a Fátima de Pontareas. Un aplauso para ela. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Fátima de Pontareas. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Fátima. Hola. Que pasou aí? Nada, pues que venía a probar los espaguetis. No, pero é que tardaste en salir, muller. Ah, no pasó nada. Estaba Estabas... maquillándome. Vale, perfecto. Arrímate aí a Lucía, que che vai contar. Mira, mira que Hola, espaguetis ten. Fátima. Mira que espaguetis se traio. Enormes Negros. e negros, con un pouco de tinta de calamar. Muy bien. Entón, é moi importante, cando metemos os espaguetis na auga, remeselos no momento. Sí. A Para pasta que non ten se dous pegue. momentos críticos. Cando a metes na auga e inmediatamente despois de sacala. Igual que as pipocas, ves? Se vou das pipocas a... Ai, que en paz descansen. Non hai que facer. Sale aí, sale aí. A ver, o problema que foi aquí que se lle queimaron os flocos de millo. Sí. Por completo, Ela quería facer unha salsa con flocos de millo. Estaban tan negros como... Sí, no, en serio, pero negros queimaron. como espagueti. Sí. Pero como son moi precavida, tiña un cambio. Queres probalo? Bueno, por sí. Veña, vai estar Dalle a probar. Isto é romper un pouco as regras do voltas co prato, é darlle de probar antes de tempo á convidada, pero merece a pena, merece a pena. Bueno, no están mal, no están vos. Sabe, verdad? Ah, que sí, está rico. Dixo, ben non está malo, coma, están vos. Sí, están vos, están ricos. Pódense comer. Pódese comer. Pódese comer. Só che falta un nin tan mal. Os outros non se Non me podían ricos. comer, Bueno, pois... E agora, que vou facer con esta pasta? Voulle facer unha salsiña, mira que sinxelo, cunha lata de mexillón escabeche. Muy bien. Entón, vou triturar os mexillóns, voulles engadir un pouquiño de nata e aquí vou dourar un pouquiño de allo, meter a salsiña que nos quede, facer que espese un pouquiño e despois mantecar esta pasta nesa salsa. Que non se chequei. Espero que non. Non me gafes máis, Veña, vamos con Xulio Mato, vamos a deixar traballar, imos con Xulio Mato. Arrímate aquí, por favor. Fátima, aí Hola, está. Fátima. Hola. Benvida. Hola. Bueno, pois eu, mira, vouche facer uns espaguetis ao viño tinto. Vale, como se fora O un viño guisito. tinto, caraina. Mira, aquí teño xa unha pouca auga, con viño tinto, vamos a botar o sal. Ostras, parece que cociche o polvo aí, verdad? Exactamente. No, pero ten un vasillo de viño tinto, vale? Ese auga con viño tinto. Vamos sal abundante, que sempre hai que cocer a pasta con agua con sal. Vale. Abundante, porque despois non lle botaremos máis sal, ou corregimos no último momento, vale? Aquí teño xa as primeiras parte da guarnición, que son uns poquinhos feixóns verdes, que estamos escaldando, e unha zanahoria, vale? Que isto vai ser... Va a salir muy rico. Isto vai estar moi rico, moi rico. E aquí teño tamén un destes... Maxi champiñóns. Que xa teño laminadinho e Maxi tamén todo preparado. Son enormes. Ahora vamos a Son os empezar de coa Mario. salsa. Vamos a empezar ca salsa porque estes espaguetes son destes que se fan en 3 minutos. Que hai en todos os supermercados, vale? Entón, mira, allo, os famosos que están ahora moi de moda, alio e tolio, vale? Vale. Allo e aceite. Entón, gusta cho picante? Sí. Vale, pois entón, mira, podemos botar unha cayena. Gusta che moito picante? No, moito no, un Pois poquinho. un airiño. Un airiño. Pois entón, eu tiña outra, pero vamos a botar unha. Vamos a botar. Vale? Entón, mira, ahora vamos a dourar un poquinho allo. Teño aquí un poquinho de carne de pemento, que lle vamos a botar unha vez que teñamos o allo dorado. De pemento chouriceiro. E vamos a poñer viño a reducir, por eso empezamos primeiro ca salsa, vale? Canto leva de viño? mate. Canto leva de viño iso? Todo. Litro e medio. Ai. A receita. Pero, como non me dá tempo que reduce litro e medio, vou botar un pouco menos. Pero a receita, tendo tempo, é litro e medio. Sin problema, Sin problema ningún. Porque eso, cando reduce, concentra moito máis o sabor. Ah. Vale, mira, ahora vamos a facer aquí un pequeno cambio, porque estas verduras xa case están. E necesito que me ferva esta auga. Va por espaguetis. Pois veña, voulle preguntar a Fátima cal dos dous levarías a Pontareas, vendo que biches e tes que escoller un, con cal quedas? Pois... Casi con... Casi. Cos negros.
Casi cos negros. Sí. Pero por qué? Por Despois- la salsa de Sí. mejillóns Non empezamos moi ben. e así. A Agora pesar empecei eu. a pesar de todo o que pasou. É que non mirei o que pasou. Claro, Claro. terra, pero conto cheu, queimouse. Queimáronse. Sí. Vaya presa. Sí. Pero Claro, teño outra que está ben, Pero estaba rico. verdad? Sí. É que xa non Está está bo. queimada, estaba outro. Sí, sí. Sí que sabía a flocos de millo, verdad? Crema, así tamén con un puntiño como de nata ou de manteiga, Moi algo ricos, así, sí. moi ricos. Sí, Moi están ricos. Bueno, pois, Fátima de Pontareas, despois de dicirnos que primeiro aposta por Lucía, veremos que pasa despois. A ver, exactamente. Vou che pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamamos. Exacto. Vale. Ui, casi. Veña, un aplauso para Fátima, aí para lá, a zona de sufridores, Vale. despois tenemos contigo Ben de Pontareas. Hoxe celebramos que é 7 de maio cociñando pasta, un dos pratos que máis felices nos fai, é un dos alimentos máis populares do mundo, xa o sabedes. Sí, fariña, auga e ovo fan posible a maxia, pero onde reside o seu atractivo? Seguramente ten que ver coa súa textura sustanciosa, de sabor agradable pero neutro, o que permite que sexa unha base perfecta para calquera cousa que nos guste. E cando digo calquera cousa, non o digo como unha brincadeira, Aquí comeuse durante anos con boloñesa, queixo e pouco máis, pero agora descubrimos que coa pasta todo vale. Están as salsas con nome propio, carbonara, putanesca ou arrabiata, que pica a rabiar. A 4 queixos, a marinara, e así poderíamos seguir ata mañá. E logo están os inventos, con chourizo, sempre. Con verduras, por suposto. Con salsa de viño como fai Xulio, pois dende logo. E con escabeche e flocos de millo queimaos. Seguro, vamos. Seguro que está espectacular porque todos quedamos pampos. Atrevedevos a probar e contádenos como vos foi en @voltascoprato, como sempre. E seguídenos porque mañán hai 1000 programas, Vai haber 1000 programas. Xulio Mato. Mira! Mira! Vou. Eu inaugurei este. Ai. Mira. Estamos acabando. ¿Cómo di? 1000 programas! 12 babaladas. Vai ben. É que estamos, co programa 1000, estamos sí. revisando lá a campaña. É verdad, campañas badaladas. Non Teño podemos perder de vista o objetivo. unha pregunta. A ti, o teu corazón que che di, virá aquí en Barreiros? Sí, daremos las badaladas tamén. Non? Dixo Xulio Mato. Ah, pensei que dudabas. Se o di Xulio Mato, eu fío Sí, del. eu penso que ven aquí en Barreiros. Teño un pálpito, a ver se non é un soplo. Dache no corazón. Sí, eu teño un pálpito. Dache no corazón. Mira. Sí. Mira. A ver, boa tarde, Setúbal. Boa tarde! Ostras, pues este sí que é o Kim. A Que ver, facedes? vos de Quinta. Sí, Sí. recién levantado da siesta, Kim. Kim Barreiros, acabaste de levantar de ver a volta ciclista, non? Estades vos? Onde Begoña. chamabades vos? Begoña. Ah, Begoña. Begoña. Begoña Vázquez. Un aplauso para Begoña Vázquez. Que está chamando ao Valdes Coprato. Begoña, mira unha cousa. Non vou chamar. Claro, mira unha cousa. Ti outro día dixeches que estaba todo controlado. Que ti ibas a encontrar ao Kim. Claro, vino buscar Aonde? unha Setúbal que me dixeste vos. Vai a Setúbal a buscalo. Estás en En Vila Porto- Praia de Áncora. Cheguei a Setúbal e dixeronme. Pero isto é chamada Onde irás? internacional. Estou en Portugal. Pero escoita, el non é de Vila Praia de Áncora. Claro, estou en Vila Praia de Áncora. E atopache por Aquí aí. estou. Atopache. E que ando buscando. Eu penso que xa algún parente xa encontrei. Home, seguramente se é de aí terá familia, ou? Home, claro. Sí, hai moita xente con acordeón. Aquí. Bego, cambiando de tema. Mañán ves o programa 1000, ou? Hombre, Ves? claro, non me lo Hombre. pierdo ni loca. Non sei onde te vamos meter, porque Para. hai moito cociñeiro xa, Para. pero para ti sempre hai 3 hueco. por un lado, 3 polo outro, 6. Somos moi tirmos, Nada, igual. É moi tirma. Igual prescindimos de cañatas. No, pero, Begoña, casi mellor non veñas, só. No, ven, Bueno, como tú ves. No, é broma, claro que quero que veñas. veñas, Claro que quero que veñas, por favor. A ver Non si fastidies, vas a levar cando cheguei, Vale, non te vale, non te Non vale. fastidies. Contamos contigo mañá, Antón. Conta. Veña. E conta ben, conta cos dedos. Un bico grande. Sigue, Veña, un bico. escoita. Escoitas os acordeos. Sí, escoítalos. Ah, sí, hai un montón de xente aquí. Por vai detrás deles. Bailando co acordeón. Vai detrás deles, que Sí. seguro que atopas aquí. Veña, Ei, vou. un bico Veña. grande. Chao. Veña. Un aplauso Chao. para Begoña Mañá, Vázquez, que está bico. mañán con nós aquí, mandando beixiños. Maravillosa, a mellor cociñeira 2024 e parte do 2025 ata que lle dar unha outra Ata que persoa. lle dar a outra persoa. Correcto. Pero
que seguro que é encantadora, pero non somos máis de vergoña. Oiches, Bueno, mira. o programa dura Champis media en hora marcha, e sí. os paquetes aí están. Claro. Canto nos queda de programa? 7 minutos, por aí. Por veña. 15, día directora. Va, a directora é de letras. Bueno, mira, 3 minutos. Veña, vamos botar a pasta aquí con este viño tinto. Que, o que digo o fabricante. Este fabricante di 3 minutos, vale? Viño tinto. Bebendo tinto, me siento distinto. Non sabías esa? Eu Pues mira. teño unha pregunta para a xente de Galicia, porque seguramente nos están vendo, seguramente non, están nos vendo. Algúnha vez na vosa sacarse co teu espaguetes con viño tinto? Auga e viño tinto, eh? Auga e viño tinto? Eu creo que non, eh? Eu creo que non haberá Bueno, moita xente non se que sabe, vise non se sabe. cocer, basicamente, porque tirar o viño pa iso. Bueno, sempre é unha primeira vez para todo. É verdade, din no público sempre hai unha primeira vez para todo, é certo. Hai unha Bueno, primeira vez. mira, os champis. E a salsa. Salteamos os champis. A salsa, témola aí reducindo, vale? Que lle botache viño leva de que carne, leva? pimento choriceiro, leva unha poquinha manteiga, Correcto. allo, aceite e un alio e... Aglio e- Aglio e tolio. Aglio e tolio. Olio e aglio, como sea. Pero non ten nada deso. Ten óleo e aglio. Menos mal que non se che viu a cara o momento non que che chispou a cabeza, eh? Igual que a mí. Claro, claro. Sí. Parecía ti lendo as cosas. Veña, vamos a deixar a Somos de Xulia aquí. trabucar. Bueno, tan Que- pronto tiña esto, vou escorrir e van pa salsa, vale? Idiomas, querida. Vamos con Lucía Vázquez, va. Italia, tutta la Italia. Tutta la Italia, tutta la Italia, tutta la Italia. Temazo, ¿eh? O como lees. Vamos a ver como van os espaguetis para empezar. No, espera. Uli, que flipas escabeche, ¿eh? Muy ben, ¿eh? Esto leva os mexillonciños, a lata de mexillóns, que trituramos con un poquinho de nata. Pusemos un chisquiño de sal. Hai que mirar tamén, hai que probar antes, porque hai latas que sabe o escabeche ben máis salgado que outras. Sustancia. Miramos, probamos, e salpimentamos o gusto, O un sea- poquinho de prixel. Allo, manteiga, unha lata de mexillón, perixel, pouco máis. Exactamente. E que é super sinxelo, é unha receita que se fai nun volado. E despois necesitas unhos espaguetes de medio metro. De medio metro, vamos a ver como van. Eu sempre pongo o espaguete, hai que facer caso do que di o fabricante, pero sempre probo así. Creo que lle falta un chisquiño de nada, pero un chisquiño de nada. A ver, dixeches, probo así, arráchalo, pero que? Explica mal. Coa xema dos dedos, se o parto con facilidade, sabes, se o centro non fai resistencia, é que está o dente. Vale. Ben explicado. Xa sabemos que aquí tendemos a Hola, tomar mira. a pasta máis feita do que os italianos. Pero mira, Ah, vale. como vai estar un ratiño aquí mantecándose coa salsa para Aí vai, que aí vai, aí impregne vai. todo o sabor, Hola. vámola a ir pasando, parece, che? Sí, a mí pareceme perfecto, pois xa o fixetes. Entonces non Entón, podo facer tírate moito conta máis. que ahora vas ao súper no que como antes, que só había Claro, espaguetis tes un montón. de unha marca. Ahora hai un montón de pastas, de espaguetis, e cada pasta é diferente. Ten un sistema de secado diferente, o grosor da pasta ese está, como din, así rayadiño, rigatone, ou non rigatone. está, fai que as salsas Que absorba máis, absorba non? máis, que se enganche mellor. E hai que ir probando na casa, porque unhas van mellor cun tipo de salsas, outras Claro, con outro tipo de habendo salsas. tantos espaguetes, tantos tipos de espaguetes, probadios. Claro. Non vos botedes sempre ao típico clásico, non? Hai que atreverse. Hai que atreverse. Que vos pode pasar? Que se vos queimen os flocos de millo? Eso podeche pasar. Pero se pasa, non pasa nada. Eu sei dunha persona Sí. que queimou 3 veces seguidas os do microondas. Así que non me sinto tan parva. O sea, non falas por min, non? Non falas por min? No, no. Ah. Pasouche. No. Ah. No. Nunca. Dixéchelo como se te pasara, No, nunca queimei nada eu. Non. Xamais. Oh. Bueno, as lentellas aquelas. Bueno, esas estouraron. Por Que eso. pasa, Xulio? Nada, que me dixeron que esperara, pero se deixo os espaguetes na auga... No, quédate así, porque estás facendo braza e faiche falta. Quédate así. Quédate así. Parece un pulpo. Mira, antes de que te muevas, non te muevas. Que tipo de pasta espalman hoxe os nosos cociñeiros? Espaguetes. Porque estás palmando. Que tipo de pasta utilizan hoxe os cociñeiros? Espaguetes. 664-483-49, chamado a voltas co prato, 50 euriños en show. Ninguén che dixo que... Estamos asustando. Estamos asustando. Vale. Queres lle zoupar tamén, ou non? No, eso non, non? Bueno, que fago? Veña, Podo botalos? Que tens que facer? Botalos na Por salsiña. votos. Veña, vamos no. alá. Sí. No. Hai que asustalos 3 veces. Yo non sustei.
Non a min, a eles. Mira, e agora xa verás como empezan a coller xa a cor da salsiña do viño. Mira que maravilla de pasta, Quero lembrarlle á xente que aí hai un pouco menos, pero a idea é litro e medio de viño, mirade como reduciu a salsa. Aí están, claro, aí están, levan 2 minutos aquí e vamos a dar aí outros 2, vale? Ainda tes máis? Sí, pero xa non vou sacar máis porque... Claro, o problema do viño é que nos ves. Non botei toda... Claro, no, o problema non é que nos vexa, o problema é que non teño salsa para tanto espaguete. Xa. Porque non usei 1,5 litro. Claro. Pero mira que cor máis bonita están collendo, Sí, a verdade que é moi curioso, Espaguetes ou viño tinto. Mira, aquí temos as verduriñas. E agora teño que picar uns froitos secos, teño que relar queixo. Teño moita plancha ainda, cañotas. Podería pasar que despois de 999 programas Xulio Matos se volvese na súa cociña sano, De verdade, por unha vez está facendo uns espaguetes cocidos en viño, unhas verduras, tal, tranquilamente. Leva manteiga, vamos a meter 2 queixos diferentes. Bueno, pero eso para ti, eso... Mira que cor máis, que bonitos son, Me vas a botar queixo. Sí, señor. Un curado da túa zona e outro da zona da pasta. Italiano. Claro. E son parecidos os dous. Sin queixo non hai alegría, non teñen nada que ver. Vale. Un co outro. Vale. Nada. Mira, temos a burrata. É unha burrata, vale. Vale, que é unha pasta fiada. Que rica está a burrata. Que rica está, Wow. Xa fixemos aquí unha vez, fixemos a É caseira. verdade, fixemos a caseira. O principio de todo. Vale? Mira, isto leva, o que leva é como se fora a parte de fora. Cuidado, que se a parte de fora da mozzarella. Sí. E dentro leva unha stracciatella. Ai, Que a que rico. stracciatella, moita xente pensa que é un xeado que leva trozos de chocolate. Correcto, pero no. No. A stracciatella é un poquinho de nata con unha pasta fiada tamén de queixo. Vale? Eso está tan bo. Mire, si colles aguacate, atún, algúns froitos secos, tal, botaslle unha burrata e uns canónigos, revólvelo todo e xa está. Como por gusta Xa fixeches o unha- aguacate aos modernos, madre mía. Metedelle a todo. A min gustame a burrata sola, con sal, pementa e aceite de oliva. Chámame Travi. Tú a piques de chamarte outras cousas, pero mellor non vou dicir. ti tes maceiras, tes kibis, tes Tal cacos, vez, tes aguacates. eso non é moderno. Ou como ben di Merchi, aguacates. Aguacates. Tes algún consello para dicirlle á xente ou non? De que? No, sobre... Das burratas? Sí, en xeral. Pois mira, as burratas... Espera, si tens un superconsello... Non é un superconsello, é unha percepción miña. A burrata, se abrimos no momento e lle botamos un chisquiño de sal, porque sempre tira un pouco a sosa, Espera, eso é un consello. e un aceite de oliva destes vos, a poder ser daqui, porque debe ser aquí, porque sempre ser aquí é bo, vale? Ser aquí é bo. E ver que tuneada máis boa. Isto non sei o que é, vámonos tirar. Eso era un superconsello, Xulio. Bueno, eu son, xa sabes que... Ahora Eu xa era está. por usalo. Bueno, mira, temos aí... No, os superconsellos mira. vamos deixar todos po 1000. Superconsello. Viches? Vamos deixar todos po 1000. Mira, vamos a arreglar aquí tamén Era un poquinho de superconsello, queixo. sí, era un superconsello. Era Collede unha secreto, burrata, secreto. botadelle un pouco de sal, aceite, non sei que, non sei canto, aceite daqui, que é bo, porque se é bo é daqui, xa está. Ao revés, se é de aquí é bo. Se é bo é daqui. Tamén. Bueno, mira, temos Moi aí ben. queixo. Pois mestura aí eso, non? Os Eso, dous queixos. Vamos a botar un poquinho de verde. Isto rico. vai ir por riba da burrata, Oh, que rico. Ben, deixamos a Xulio rematando a súa burratiña. Imos conocida despois co público da Voltas Cobrante. Veña, aí está. Aplausos por aquí. O Kim. Mira, estou mantecando os espaguetes negros, por eso acabo de botar un poquinho máis de agua. Manteigando como? Que é? Eso chamase cando acabas a cocción da pasta Sí. dentro da salsa. Vale. Entón, que facemos? Entón, o que fai Cando é a salsa- absorber untuosidade. Claro, que Vale. co calor vai absorbendo e a vez tamén se nos vai evaporando un poquinho da salsa. Que facemos? Sempre hai que reservar a auga da cocción. Que a auga da cocción é É maravilloso. top. Pois que che queda? Porque estamos a 5 minutos. Nada, xa estou, queda ben plantado. Pois nós imos co público da Voltas Cobrante, imos con Fátima de Ponterea. Vamos para lá, venga. A ver, voy, Fátima, voy. Vente para acá. Voy, sempre. Vale. Si queres podemos sentadillas, Que é moi bo para as palmas, é moi bo para as costas, de verdade, É para os cadris tamén, para as costas e para os cadris. Como estás? Pues moi ben. Ben. Tes dúbidas de... Bueno, un pouco máis de dúbidas que antes ou non? Bueno,
A ver, un poquinho de dúbida, sabes por qué? Porque a mí o viño non me gusta. Entón, se me gustarán os espaguetis cocidos con viño. Estuvo super guai que esperaras ao minuto 30 do programa para decir que non che gusta o viño. Moi ben, moi ben. Moi bien, moi ben. Estamos vendo aí... Pero bueno, pero vou probalos. Pero mira, os espaguetis de Xulio non son de viño, son de tomate, mira. Xa. Mira. Son de tomate. Sí. Madre mía, que... Bueno, Qué desgracia, no, teño. son de viño. Vámonos ver. Claro. Veña, un aplauso para ela que está con nós. Vamos con Xulio Mato. Bueno, Fátima, ahora que Teño fa boa huevo. pinta, ahora estás un problema, Xulio. Sí, no, era raro que non tivera eu. Bueno, pues mira, vamos a ir por aquí. Vamos a poñer unha base destes espaguetis con tomate. Tomate. Bueno. Se Xulio gaña, sería un sorpresón, eh? Sí. Sería un Hasta sorpresón. para min, despois das últimas noticias. Bueno, a ver. Mira, vamos a coller aquí unha culler. Vamos a plantar aquí unhas pouquiñas destas verduras que fixemos. Literalmente, plantar as verduras. Pero bueno, gustame a verdura, entonces ya está. Claro. Mira, ahora O comido vamos por a ir. eso. Exacto. Vamos a abrir. Aí vai a burrata, Aí vai a burrata, que xa me rompeu. Entón, mira, iba a abrir aquí, xa que xa temos. Rompémola un poquinho aí. Isto é un tachán, eh? Botamos Isto é un tachán. isto por aquí. Wow. Qué E ahora un pintaza. poquinho de este aceite de oliva. Pois un aplauso para don Xulio Mato despois de fazer esta creación. Espaguetis con viño. Vamos con Lucía. Aquí, por favor. Me cago. Qué pintaza teñen. Aí vamos. Esto me derretendo máis que o que hai Ah, que sí? dentro, eh? Vamos a ver se quedan bonitos. Fixo todo isto con Claro, son tan longos. Sabes que é Claro. difícil con este espaguete? Cando fas varios, que sacar varias racións. Cando queiras, porque Lucía. É tan longo... Aí vou. Aí vai. Mira. Vámonos a xogar. Piribiribi. Ole. Qué bonitos quedaron. Que bonitos. Ahora señor. poñémoslle a cullerada da nosa Salsa de flocos de miño. salsa de flocos Crema, de millo. máis ben, no? Igual. Cremas. A ver, isto podémoslo poñer, deixar o fluido que queiramos, claro. Un poquinho brisel. E relamos un pouquiño de queixo, así que lle Relamos damos un pouquiño de tamén queixo. un aplauso a Lucía Vázquez, artista crack. Vamos probar. Veña, Fátima, por favor, vamos probar. Temos Por aí. que probar. Sí, Aí, aí, aquí. por aí. Muy bien. Aí na dereita, mira, no cabeceiro da mesa, aí na dereita. Deixeme poñer isto ben, que está un pouco torto. Aí está. Pois Fátima de Pontareas quere probar dúas receitas espectaculares. Encanta o viño, dixo, é super fan do viño tinto. Dos flocos de millo non Que tanto. cabrita. Así que a ver que lle parece. Podes ir probando xa se queres o de Lucía. Aí ven Xulio Mato e cando queiras é o teu momento. Nós, mentre Muy bien. tanto... A ver que che parece. A ver, muy bien. Están Iba una a presentación repasar, estupenda. Vamos alá, imos ordes. Tati, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Como estás? Moi ben. Ben aquí véndovos. Ai, Tati, mire pa aquí o que temos hoxe, eh? Maravilla. A ti o viño, que tal? Ben. Ben, ti non tenías problema, non, co espaguetis de viño? Inda que se hacen os espaguetis. Inda que sexa co espaguetis, ves? Claro, Aquí verdad. dá un sabor moi chulo, é verdad. Veña, por 50 euriños, quero que me digas que pasta utilizan hoxe os nosos cociñeiros. Espaguetis. Mira ti, que casualidade, un aplauso para ela. A Tati, que leva 50 euros de voltas co prato. Moi ben. Graciña. Nada, gracias a ti, por favor, gracias a ti. Un bico grande, eh? Pico para todos. E gracias por chamar. Chao, hasta loguiño. Ai, pouco nos queda que dicir, antes de nada, darlle os parabéns aos cociñeiros, porque foron dúas receitas que eu... Diferentes, Sí, verdad? deixaronme moi sorprendido. Sí. Moitos parabéns porque, ostras, Pues mira, foi guai, eh? Foi guai. A mí non se me ocurrira, E mañán, programa super especial polas 1000 tardes con vos, así que a 7 menos 5 1000, estiraches, É que, claro, para que mañá estés... Estamos un pouco tortos, Para que mañá estiraches, estés non? eso. O sea, É que moi me ben. emociono, escoito 1000 e digo, puf, 6 cociñeiros vai haber nestas mesas do Voltas co Prato e vou estar eu tamén e vai haber moitas sorpresas e non digo máis. porque hasta aquí podemos ler. Claro, e contar, exactamente. E agora é o momento de Fátima de Pontareas. Fátima de Pontareas. Despois de probar as dúas receitas, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? A mí me gustaron más estos. ¡Ah! ¡Mira, tío, de Lucía! ¡Ahí está! Tamén están vos. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega a partir do luns a Voltas co Prato ás 8:15, antes do telexornal. E ás 10 da noite a penalti na Radio Galega. Un bico grande, chao.